Obxectivo cumprido. Tras tres días de intensas negociacións, a Consellería do Mar conseguiu arrancar da Comisión Europea un reparto de cotas moito máis positivo para a flota galega. O xurelo da zona novena ha disporado un 24% máis de cota que o pasado ano, fronte á proposta de reducción dun 50% plantexada inicialmente. En canto á zona oitava C, non houbo movemento na reducción proposta, pero a Comisión acordou aumentar a flexibilidade de intercambio de cota entre zonas ata o 80%. Conseguimos primeiro que era lógico que nos deran o xurel da zona 9A que nos decían os científicos. Entón, de partir dun menos 48 subir un máis 24, pois foi un tema importante. Conseguimos tamén que nos xa decíamos que o xurelo do Cantábrico non estaba ben e, polo tanto, como somos consecuentes con esa triple hélice do equilibrio social, medioambiental e económico, o que pedíamos era unha flexibilidade para poder traer xurelo de outras zonas e que a xente do Cantábrico non o pase mal, e se conseguiu unha flexibilidade do 80% para poder traer xurelo da zona de Francia. É moi boa noticia tamén. Boas novas tamén para a pescada sur, que tan só baixa un 5% fronte ao 25% do que partían as negociacións. Pola contra, non houbo cambios na proposta dos TAC para a pescada do Gran Sol, que experimentará unha baixada do 21%. A merluza do sur había unha proposta baixada de un 24%, ao final quedamos nun menos 5%. Bueno, eu sempre pensei que podíamos chegar a manter o mismo co ano pasado, pero digamos que non é un mal resultado para a situación da que partíamos. Nos queda a eiva da merluza do Gran Sol, non se pudo conseguir mellorar os datos que traíamos. Vamos a ver como vai evolucionando este ano e, sobre todo, vamos a ver que vai a pasar o ano que ven, ¿no? Creo que o tema da merluza do Gran Sol era un tema importante non só por impacto económico que ten na nosa comunidade, sino tamén como unha especie que nos servía para poder intercambiar con outros países e outras especies. En canto a cigala, a Comisión considera que hai posibilidade de reevaluar o estado da especie segundo os informes elaborados polo Consello Galego de Pesca. Isto abriría a porta á reapertura desta pescaría, pechada dende hai tres anos.